Que tal, benvidos? Con motivo da proximidade das eleccións autonómicas do próximo 12 de xullo, queremoslles achegar as propostas políticas dende Ourense. E hoxe temos con nos a Noa Presas do BNG para falar disto. Que tal, benvida? Ola, que tal? Moitas grazas por convidarme. Contanos un pouquiño, cales son as propostas principais, os principais obxectivos do BNG por Ourense? Ben, desde o BNG entendemos que é fundamental que haxa un cambio político a partir do 12 de xullo, fundamental para todo o país, pero de forma moi concreta para Ourense. Aquí en Ourense pois, sufrimos as consecuencias de ter dobre ración do Partido Popular, tamén coa Deputación, e polo tanto aquí é urxente que nos sentemos e que comecemos dunha vez por todas a facer un plan de reactivación económica para que por fin todo o mundo que queira pois, poida vivir e traballar en Ourense. Realmente pois, as nosas necesidades son moitas e desde o BNG pois, temos un proxecto político para Ourense e para o resto do país. Precisamente falando deste cambio político, as enquisas auguran un cambio para o BNG. Que crees que puido pasar? Que foi o que pasou nestes últimos 4 anos que por fin motivou ou mobilizou ese voto nacionalista? Ben, eu creo que durante estes últimos anos pois, a veciñanza foi quen de valorar que o BNG fixemos pois, un importante traballo de aquilatamento do proxecto político, de renovación, de adaptación do discurso, sen renunciar aos nosos principios, pero buscando chegar á veciñanza. E que tamén bueno, pois, neste tempo viuse que algúns experimentos despois non cumprían as súas expectativas. Temos a prova, por exemplo, na cidade de Ourense, o autodenominado Partido de Ourense, que se presentaba para votar a Baltar da Deputación, pois, ao final, deulle a alcaldía da cidade. Creo que os galegos e galegas saben que sei unha forza insobornable en Ourense e o BNG. Para non perdernos entre moitas propostas e deixar certos obxectivos claros, que é o que pode aportar o BNG que agora mesmo outros partidos pois, non poden? Eu creo que hai unha cousa moi importante. Neste contexto no que se van abrir moitas incógnitas sobre como se reparten os recursos e cal é o peso político de cada parte do Estado, é fundamental que fagamos valer Galiza e que haxa un goberno galego con peso e con capacidade de decisión. Non podemos seguir permitindo que, mentre Euskadi ou o País Vasco ou outros povos do Estado avanzan, pois parece que nos quedamos quietos. E cando nos quedamos quietos, en realidad estamos retrocedendo. Entón, cuestións como un financiamento xusto para os concellos galegos que reciben menos de 50 euros por habitante do que calquera outro do Estado, pois é algo que o BNG reivindicará cunha forza que non poden garantir outras forzas políticas. E no teu caso, como candidata, que crees que nos podes aportar frente a outros candidatos ou a parte da experiencia e demais? Ben, con toda humildade, eu creo que durante estes anos que traballei o máximo que puiden e que desde o BNG colectivamente, aínda que a cara que se vexa é a miña, pois demostramos coñecemento do territorio, demostramos levar os dereitos de Ourense por bandeira. Hai cuestións como o debate social que hai nestes momentos sobre o tarifazo que pagamos aquí sobre o Avant ou cuestións como o abandono que hai de Ourense diante dos lumes ou o que está pasando coa sanidade, co intento de peche de paritorio de Verín, etc., bueno, que son grandes temas que nos axudamos a colocar tamén coa contribución pois, dunha sociedade que eu creo que non se resigna, que cada vez está máis mobilizada e que tamén vai ir ás urnas este 12 de xullo. No caso de que efectivamente cambiara este panorama nas próximas eleccións, pero quedara bueno, un pouquiño no aire, cales son as vosas liñas vermellas? Con quen si pactaríades ou con quen si traballaríades? Que propostas destacades máis e cales están totalmente descartadas? Ben, desde logo, o que sí lle podo dicir ao Ourensáns é que se o día 12 de xullo o Partido Popular non ten maioría, vai haber un goberno, vai haber un goberno de cambio. O que non vai ser indiferente é se ese goberno é liderado polo BNG como aspiramos ou non, porque precisamente pois, eu creo que só que estea liderado por Ana Pontón, pola nosa candidata a presidencia da Xunta, pois vai garantir ter mans libres para que, ao final, se poida cumplir a nosa liña vermella, que é pois, o que digan os intereses dos galegos e galegas, e iso será pois, o que guiará o noso papel a partir do próximo 12 de xullo desde o goberno galego, esperemos. E cales son un pouco
os proxectos a máis longo prazo, ao longo da legislatura ou incluso pensando máis no futuro para Ourense concretamente? Sí, eu creo que en Ourense hai dúas cuestións moi importantes. Non, por unha banda necesitamos unha reindustrialización. Non pode ser que teñamos os nosos polígonos industriais criando toxos, no mellor dos casos, cando hai un problema de chan industrial en Pontevedra e hai moitas empresas, pois, por exemplo, do sector da automoción que se están indo a Portugal cando poderían quedar aquí en Ourense e xerar postos de traballo, non? Cando ademais temos pois unha importante experiencia nese sector. E por outra banda tamén sería preciso apostar realmente polo medio rural. Eu creo que aí desde o BNG pois temos un pasado que nos avala a fronte da Consellería de Medio Rural durante o bipartito e que sería moi necesario combater ese abandono, non? De 200.000 hectáreas que temos de superficie agraria útil, a metade están abandonadas, non? Realmente aquí temos un potencial moi grande, temos denominacións de orixe no caso do viño, temos tamén especies autóctonas, pois, por exemplo, de carne, e polo tanto, pois aí realmente necesitaríamos que houbera unha aposta firme por incorporar novos produtores, por desenvolver liñas de investigación tamén en colaboración coa universidade e así ser un polo de referencia da produción ecolóxica, da produción propia, da produción de calidade, e tamén nesta crise do coronavirus vimos que importante era producir o alimento cerca, non? E como facer isto? Como atraer a xente de novo rural, ilusionalos outra vez? Ben, o que temos é que dar servizos públicos e garantir pois que se unha parella nova quere ter os seus nenos e nenas no rural ourensán, pois que non vai ver como hai un goberno que intenta pechar o servizo de paritorio, o servizo de urxencias pediátricas, porque ten un modelo de desmantelamento dos hospitais comarcais. Non hai cuestións como a sanidade, como a atención tamén das escolas infantis e o ensino, que teñen que estar garantidas, que son servizos públicos e que haxa máis ou menos poboación, teñen que estar próximas á veciñanza. Non? Iso é fundamental, e é fundamental tamén xerar emprego e que todo o mundo pois, poida ter a oportunidade de traballar aquí. Non? En o caso de Ourense Cidade, que bueno, o BNG ademais ten representación no Concello, que hai que facer? Facer hai que facer moito, non? Pero cales son as primeiras cousas polas que hai que tirar, os principais obxectivos, o que máis vos preocupa en torno á situación ourensana? Ben, eu creo que en Ourense, primeiro de todo, hai que parar de desfacer algunhas cousas que está desfacendo o goberno galego, non? Por exemplo, a intermodal. É inasumible que se dediquen tantos recursos a esa intermodal que ninguén quere en Ourense, que só quere o Partido Popular e Jácome. Non? Nos comprometémonos a intentar reverter na medida das posibilidades ese proxecto e negociar co Estado unha intermodal digna. E, en segundo lugar, pois eu creo que tamén Ourense ten unha lista de compromisos moi longa que non foron cumpridos. Por exemplo, non hai unha soa escola infantil nova construída con recursos públicos desde a época do bipartito. Pasaron 11 anos e os nenos e nenas siguen existindo en Ourense e temos que garantir eses servizos. Tamén sería fundamental construir máis prazas de residencias públicas en Ourense, pero xestionadas directamente pola administración. Temos que ver que pasou coas residencias de maiores tamén nesta crise do coronavirus. Nos comprometémonos a investigalo e comprometémonos a facer un cambio de modelo e a que eses servizos estean dotados tamén en Ourense e acabar con esta marginación a que nos someteu Núñez Feijóo. En Ourense, quizáis, onde, bueno, o que vai a determinar finalmente o que ocorra é un dos grandes bastións do Partido Popular. Como estades vendo agora que xa empezou a campaña esas sensacións na rúa e, bueno, un pouco as expectativas? A sensación é positiva, a sensación é que hai partido. Eu creo que se concentramos o voto que quere cambio, que é maioritario, tamén aquí en Ourense, na papeleta do BNG, que seremos quen de conseguir ese cambio político. Está en xogo a maioría absoluta do Partido Popular, e eu creo que é o BNG quen está disposto a disputar este partido con máis posibilidades neste momento, e que cada deputado máis que medremos desde o BNG irá en detrimento dese Partido Popular, que tamén está debilitado. Perdeu apoios nas eleccións municipais, nas eleccións xerais, goberna Rivadavia e goberna a cidade de Ourense despois de que unha forza política que nacera en teoría para votar a Baltar se vendera, non? Polo tanto, claro que hai partido e hai motivos obxectivos, ademais desa sensación tan positiva que estamos recibindo na campaña de que o BNG pois é unha alternativa para moita xente. E cal é o escenario que máis vos preocupa? O que se poida dar que o mellor pode ser máis complexo para todos os galegos, claro? Ben, nos entendemos que se algo aprendemos durante esta crise é que
nunca sabes que complexidades novas poden aparecer, non? Dun mes para outro, a nosa vida pode dar unha volta, non? Pero o que nos fai sentirnos capaces de ir adiante, que temos un proxecto político sólido e que temos tamén pois, un orgullo deste pobo galego que incluso nas dificultades sabes a ir adiante, non? Polo tanto, eu creo que non temos que ter medo diante do futuro, senón que temos que enfrontalo con humildade, pero tamén con valentía. Pois moitísimas gracias, Noa, por acompañarnos, moita sorte, e xa veremos o que ocorre o 12 de xullo. E moitas gracias a vostedes por acompañarnos nun programa máis, e vémonos no seguinte. Adeus.